Sí, hoy tenemos reunión de su comité, tenemos ya un borrador de ese protocolo que trasladaremos no vindeiro ao comité clínico para aprobación, si é o caso. Bueno, é un protocolo que, aínda que o entroido queda pois lonxe, sabemos, especialmente na provincia de Ourense, que xa pois, dentro do día 7 de febreiro xa empeza a haber pois, algún tipo de actuación e a idea é que pois, para ese día este disponible un protocolo que incide sobre todo no uso dos espacios exteriores, na distancia, na mascarilla, que regula de xeito específico as características destas festas tan populares na provincia de Ourense. Como digo, a idea é que no vindeiro comité clínico do próximo martes se aprobado e, polo tanto, difundido.